Os nacionalistas presentaron unha serie de alegacións solicitando a retirada deste documento que, din, limítase a prohibir en lugar de regular os usos destes illotes de gran valor patrimonial e ambiental en consenso con todos os axentes implicados. Atopámonos cunha orde que o único que fai é prohibir absolutamente todo e non acompaña a este proxecto de orde, non acompaña ningún peso de orzamento, co cal, claro, basar un regulamento de usos de espazos insulares que efectivamente nós entendemos que hai que protexer e que hai que preservar, basalo únicamente en prohibicións, en restriccións e non acompañalo cunha memoria económica que vaya precisamente a afondar no benestar das especies que habitan, sobre todo as aves que habitan os espazos insulares aos que nos estamos a referir, ou para preservación de espazos culturais que tamén hai aí, pois entendemos que non é válido. Ademais de falto de rigor, consideran que o regulamento está incompleto posto que non aclara a quen compete controlar os accesos ou expedir os permisos necesarios. Non hai nada recollido neste documento que poda explicar quen vai desenvolver o tema dos permisos que recolle ou como se van desenvolver. Entendemos que isto debe estar completamente desenvolto en un documento deste calibre, de tal importancia para ambos concellos, e opinamos que isto debe ser retirado a día de hoxe e ser consensuado entre as diferentes forzas. Presentarán unha batería de iniciativas tanto nos concellos afectados como no Parlamento para conseguir que se retire o documento e se elaboren os informes científicos e socioeconómicos que permitan aplicar as restriccións de acceso e usos acordes ás peculiaridades de cada un destes espazos. Vemos que hai esa prohibición que carece absolutamente de algún criterio científico, de algún informe avalado polas universidades galegas, de profesionais biólogos expertos na materia. É dicir, establece unhas restriccións que non están fundamentadas en informes científicos, non? Polo tanto, esa é a primeira eiva que lle temos que facer á Xunta de Galiza. Por outra parte, temos que tamén lamentar como a Consellería de Medio Ambiente non consultou absolutamente nada, nin co sector turístico, nin co sector da pesca recreativa, nin tampouco co sector marítimo, non? Co marisqueo e ca pesca profesional. Propoñen, ademais, que non se prohíban actividades tales como as regatas de vela, remo ou a travesía a nado, por ser todas elas sostibles e compatibles coa conservación destes espazos insulares.